Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia este 2 de febreiro, o mes de Rosalía de Castro. O mes hoxe é a Candeloria, Sí, hoxe é a Candeloria, verdade. Que ben, o día que casan os paxariños. Sí, é que comeza, sería os primeiros indicios do comezo da primavera. Claro que sí. Pois aquí temos un día soleadiño, 25 grados a esta hora da mañán, pero chegaremos a 29. En Galicia, pois en Galicia está nublado, 11 grados. Non chove, Ana. Hoxe non chove. Que raro. Bueno, empezamos a nosa audición de hoxe. Estamos estrenando o mes de febreiro, que é o mes de Rosalía de Castro, unha muller galega que foi punto de referencia na cultura e na historia sentimental tanto de España como, por suposto, da nosa Galicia. O 24 de febreiro cumple 188 anos e, sin embargo, está máis viva que nunca na sociedade galega. Na academia, na rúa, nas escolas, nas institucións, o seu perfil literario non cesa de estar vixente. Ningunha muller galega foi tan querida e respetada polo seu povo como Rosalía de Castro. Ela foi o punto de inflexión na denominada Rexurdimento, proceso clave na literatura, no social e no político de Galicia. Ela enarbolou a bandeira da dignidade para a terra, para o seu povo e para a súa cultura, e moi especialmente para o seu idioma. Pero tamén foi unha acérrima defensora da independencia e da liberdade e da igualdade como principios básicos do seu pensamento e do seu feminismo. Porque pódese dicir que, sin a obra de Rosalía Castro, non se pode entender a literatura contemporánea e o papel da muller en ela. Pero tamén este mes de febreiro celebramos Rosalía como un fenómeno cultural
e o achegamento á súa obra. E compre facelo dunha maneira fiera, lonxe da imaxe estereotipada, prexuiciosa e a veces manipulada. A contundencia de que Rosalía escribe evidencian que era unha muller nacionalista galego, tanto como Brañas ou como Pondal, todos conscientes do mal que España trataba a Galicia. Unha Rosalía a vanguarda, revolucionaria, transgresora, anticapitalista, pero sobre todo feminista. Por iso que unha nación, un estado como Galicia, conte con unha figura literaria de tal relevancia, deberá supoñer un grande celebración. Sin embargo, amigos, tanto os medios de comunicación como a mesma Xunta de Galicia, lonxe de afondar na obra rosaliana, manteñen a lousa do ostracismo e da ocultación sobre a verdadeira e xenuína Rosalía de Castro, e de aloxar o esforzo que día tras día realiza a xente da cultura, tanto na terra peninsular como fora de Galicia, como aquí en Montevideo fai o noso patronato, para impulsar actividades que contribuyan a popularizar esa Rosalía lonxe, tan lonxe do folclorismo. Pero o 24 de febreiro tamén é unha data propicia para volver a reivindicar que Rosalía deixou lonxe de estar secuestrada no panteón de galegos ilustres, porque resulta disparatado que sexa o Arzobispado de Santiago quen teña a facultade de decidir que atos sí e que atos non acolla ese espacio que debería ser da titularidade pública ao servicio do pobo galego, para que quen sinta veneración e respeto pola chamada Santiña de Padrón. Dúas nais me bican e me dan a rolo, unha a do tempo neno a bomba, aquela que me acochou mimosa no seu colo, co xeito humilde da virtud sinxela. Afundido no dor fervente tolo, chamaba morte a berros ou perdela. Torno ela, Rosalía, miña nai, miña santiña, Rosalía, miña nai, miña santiña. Mentra la rula milagreira escoito, sinto unha doce man que me acariña. Rosalía, dende entón xifrido dos penares que ensanguenten a vida con cloito, pouso a alma, pouso a alma nas follas e os cantares, Rosalía, Rosalía, miña nai, miña santiña, Rosalía, miña nai, miña santiña. Mentre
macariña. Rosalía, miña nai, miña santiña. Rosalía, miña nai, miña santiña. Mentra la rula milagreira escoito, sinto unha doce man que macariña. Dúas nais me bican e me dan arrolo. Rosalía. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Bueno, amigos, estamos intentando ponernos en conversación con Esther Carrodeguas, porque é unha autora de Las Dos Marías, unha obra de teatro que se está significando no Galpón de Montevideo. Vamos a intentar, Ana, facer chegar o noso parecer a esta autora gallega que nacida en Rianxo, é que, estamos intentando por medio do teléfono. No, mentras tanto, podemos ir anunciando algunha outra cousa. Por exemplo, que a comunicación do Ministerio de Consellería da Embaixada de España que informa que durante a visita do buque escola Juan Sebastián Elcano a Montevideo poderá facer a xura da bandeira aqueles que así o queiran, para o cal deberán remitir o formulario correspondente antes do vindeiro 12 de febreiro. Pedilo nas institucións, que nas institucións galegas poden vostedes conseguir este papel, este formulario para xurar bandeira no buque Juan Sebastián Elcano. Tamén comunicamos que están aberta a convocatoria das BEME, que é iso, .gal, e a Real Academia Española convocan o 8º concurso de microrrelatos, historias de ata 200 palabras en 3 categorías infantiles, juvenil e adulta, ata o 28 de febreiro en Relato Gal. Agora sí, estamos en comunicación con ela, sí? Sí, moi ben, moi ben. Baixo a dirección de Graciela Escuder estrenouse na Sala El Galpón, como lle dicía, aquí de Montevideo, a obra Las Dos Marías, unha obra teatral baseada na vida das irmáns santiaguesas Fandiño, unha familia que foi represaliada polo franquismo e que ten como autora a Esther Fernández Carrodeguas, unha escritora e dramaturga galega de Rianxo, é directora tamén de teatro, nacida, como yo dicía, en Rianxo, licenciada en xornalismo e cunha longa carreira de teatro. Témola outro dado do teléfono cando en Montevideo son as 9:15 da mañán, ou sea, a 1:15 en Galicia. Esther, bons días e gracias por atendernos. Estou aquí pegada ao wifi. Esther, preguntábache como nace o teu interés por estas dúas mulleres, Coralia e Maruxa? Pois, eu pasei a miña infancia en Galicia,
Ou en Galicia a miña infancia e a miña vida, en Santiago, porque teña a boa de alí, non? Sí. E sempre estas dúas mulleres pois foron algo como que estivo sempre presente na miña vida, pero sen saber quen eran, non? E cando descubrín a súa historia, pois apeteceume moito contarlle a outra xente que quizáis non a coñecía tampouco. Ti sabes, Esther, que está tendo moito éxito, polo menos de público, esta posta en escena de Las Dos Marías, porque incluso xente uruguaya conoce a historia das irmáns Fandiño. Hai unha verdadeira adoración en Galicia por estes personaxes, verdad? Pois a verdade é que sí, son dúas personaxes que se convertiron en dúas figuras xa míticas dese Santiago, non? E dese Santiago universitario tamén, no que era todo moi gris e elas eran moi coloridas e que agora se fixeron tamén un pouco ese símbolo da revolución, da resistencia, da resiliencia incluso, non? E desa maneira de sobrevivir a vida poñéndolle color, non? E penso que son un símbolo que se mantén moi novo porque é un símbolo do cambio da revolución e que sigue operando. A verdade é que sí, que hai moita xente moi fanática desas figuras, sí. Esther, xa despois vouche dicir por que che fago esta pregunta. Na túa biografía defineste como dramaturga. Que te leva a escoller este xénero literario? Sabes por que che pregunto isto? Porque tes unha película sobre María Soliña tamén, non? Que a miña presencia como guionista nesa película é circunstancial porque justamente é unha película na que hai metateatro e me chamaron, pero que habitualmente eu fago teatro, non cine. Como está o teatro hoxe en Galicia, Esther? Pois está, eu penso que é un bo momento para o teatro en Galicia, verdade? Hai moitísimas creadoras novas, moitísima nova dramaturgia estreando, xente que está saindo tamén de Galicia, que despois da crise do 2008-2009 pois estaba un pouco difícil sair dese telón de grelos como nós. Entonces, pois parece que está empezando a abrirse un pouco o panorama e eu penso que é un bon momento para o teatro galego, a verdade? Dime unha cousa, por dous anos casi consecutivos foches proposta pos premios María Casares, finalista dos premios María Casares. Ese é tamén un honor para ti, non? Bueno, claro, sí. Efectivamente, os premios María Casares pois son os case os únicos premios que hai en Galicia e, polo tanto, estar aí, de alguna maneira, pois implica que as túas propostas son, supostamente, segundo o xurado, pois das mellores, non? E, polo tanto, pois moi contentos de que de vez en cando nos poidamos colar neses listados. Fálanos un pouquiño tamén do teu libro Iribarne, que supoño terá que ver con don Manuel Fraga Iribarne, non? Pois sí, con Iribarne, pois xusto hoxe tiñamos que estar representando Iribarne en Pamplona, que temos unha actriz lesionada e non fomos, pero sí, Iribarne é unha peza que recorre os 50, ou máis de 50 anos de vida política de Manuel Fraga, tanto como ministro de Información e Turismo, despois o seu percorrido político na transición e xa máis tarde como presidente de Galicia. Unha obra larguísima de 3 horas na que intentamos facer unha relectura da transición segundo, segundo os investigadores que eu lin, tampouco segundo que eu me invente nada. É unha obra que está tendo moitísimo éxito de público e de crítica tamén, e que está gustando moito porque, claro, sobre todo aquí en Galicia, non, pois é un personaxe como as Marías, moi mítico xa. Tuveches algún contacto coa directora desta obra aquí en Montevideo, Graciela Escuder? Sí, levamos xa dende que me pediron os dereitos, pois claro que levamos aí estamos en conversas, tivemos algunha videoconferencia, de vez en cuando pois mandámonos WhatsApps, audios, consultas, sí, a verdade é que houve bastante comunicación. Ti sabes, Esther, que emociona moito ver nas portas do Teatro El Galpón que unha obra feita por unha rianxeira, Eso para nós é todo un orgullo.
Sí, pois mira, o mesmo cando foi a estrea que eu mandei ao grupo da familia, a miña nai, sobre todo, pois as imaxes e vídeos que me mandaban e tal, miña nai dixo tamén o mesmo, non? Que emocionante era ver que chegaran tan lonxe, non só os textos da súa filla, que finalmente, tal como eses personaxes tamén galegos, non? E que ela tiña dende a infancia aí metidos, así que a emoción penso que é tanto por aquí como por aí, porque sí que é emocionante que as historias que se escriben e que as historias propias viaxen tan lonxe, non? Ou no vosso caso atopalas tan lonxe, e que non deixan de ser historias que son universais. Penso que por iso atacan cruzando fronteiras, mesmo charcos moi grandes. Bueno, pois unha das persoas que asistiu á función de las dos Marías é a nosa compañeira Ana. Ana, díalle algo a Esther. Sí, bueno, porque moitísima xente estivo presente na presentación de Las Dos en Punto en Montevideo, que aínda está presentándose, aínda está. Sí. Bueno, a verdade é que é emocionante a actuación das artistas. A actuación das dúas, sí. Especialmente a min gustoume Miriam Gleicher, pero as dúas están moi ben, son moi boas actrices. Moi emocionante tamén a historia, e incluso para moita xente que non é da colectividade. Moito galego, non? Había moitísimo galego, había moita xente do patronato, atopamos moitos compañeiros do patronato ali. Tamén xente que non é da colectividade e que por primeira vez coñeceu a historia destas dúas mulleres e preguntábanos logo acerca delas, non? Así que sí, penso que foi un acerto traer a obra. Que che parece isto, Esther? Pois unha maravilla, claro, que ben. Tanto que esa xente galega, pois é lóxico, é moi bonito, non? E tamén que haxa outras persoas que non coñecendo para nada a historia ou non tendo unha ligazón con elas, que poidan empatizar e que se poidan emocionar con elas, pois para min é un orgullo moi grande, a verdade. A escultura que hai na Alameda e na entrada da Alameda é obra de un home que acaba de morrer fai moi pouquiño tempo, César Lombera, verdad? Chegaches a conocelo? Sí. Sí, chegaches a conocelo, non a tratalo? Sí, cando fixemos algunha presentación do libro incluso nos acompañou, e temos unha figuriña que el mesmo facía en tamaño pequeniño, del que nos agasallou e tal, o sea que sí que foi unha persoa que durante o proceso, claro, aquí isto estreouse fai moitísimo tempo, e que de alguna maneira sí que estivo aí no proceso. Xusto faleceu esta semana, desgraciadamente, sí. Esther, ti ao mellor non chegaches a conocelo, pero quen che está a falar formou parte do grupo de teatro de Itea que dirixía Agustín Magán. Acordaste deso? Pois claro, en Ditea teño aínda amigos, sí, que é un dos grupos así, pois clásicos con moitos anos de historia. Pois eu fixen un papel, de neno fixen varios papeles, pero un dos máis importantes foi o Lazarillo de Tormes, non? Moi ben. Bueno, Esther, cal é o que nos espera agora? Que nos espera agora? Do teu traballo. Que é o que estás facendo ou preparando agora? Pois agora estou escribindo un par de obras para unhas compañías madrileñas que pois aínda non están avanzando, aínda non está comunicado, digamos, a prensa estes traballos, entonces estou con iso, e despois estamos de xira con Iribarne, que eu estou en escena tamén como actriz. Claro. É unha produción da miña compañía, e tamén con outro monólogo que eu fago que se titula O único que verdadeiramente quixen toda a vida é ser delgada, e que fala, como ben o anuncio ao título, sobre gordofobia. Estamos un pouco con estas dúas cousas e preparando cousiñas para o futuro, pero con calma, que temos moita xira, a verdad. Esther, hai poucos galegos que non teñan familia aquí. Están nos escoitando, a nosa audición chega tamén a Bos Aires. Tes familiar por aquí? Tes familia ti aquí en América? Pois non teño familia que eu coñeza, vamos, teño evidentemente familiares que emigraron, pero son bastante lonxanos e nunca tiven relación con eles. Temos todos, iso é certo, porque se non é unha familia en outra, tamén a miña parella Xavier Castiñeira, que é o director de Iribarne e que dirixiu as dúas en punto, bueno, que en galego se titula Boaxe Carmín, esta peza.
pois tamén ten familia por aí, pero directa de falarme eu non. Bueno, Esther, foi un placer falar contigo desde Montevideo e, bueno, para todo o cono sur de Montevideo, falar con unha persona que bueno, está ahora moi no candelabro, verdad? Con esta obra que están levando a cabo las dos en punto, as dúas Marías aquí no Galpón. Gracias por atendernos, Esther, un bico grande desde aquí, desde tan lonxe, Nada, un cazo moi forte que cruce ese Atlántico. Chove en Santiago, meu doce amor, camelia branca do ar, brilante brecida ao sol, brilante brecida ao sol. Chove en Santiago na noite escura, ervas de prata e sono, cobre na valeira lúa, cobre na valeira lúa. Hoy a choiva pola rúa, gallo de pedra e cristal, olla no vento esvaído, soma e cinzado teu mar. Soma cinta do teu mar, Santiago lonxe do sol, agua da mañá na enterga, trema no meu corazón. Bueno, amigos, vamos agora cas novas que nos chegan dende Galicia. A Real Academia Galega presenta a Guía de Apelidos Galegos. A web da Real Academia incorporou a Guía de Apelidos Galegos, un buscador que recolle información sobre máis de 6.000 nomes de familia que corresponden cun 95% da poboación galega. Na presentación desta iniciativa, a Real Academia Galega lembra que a progresiva implantación do castelán a partir do século XVI como lingua para todo tipo de documentos oficiais levou
a unha castelanización de moitos destes nomes familiares. O presidente da Academia, Vítor Freixanes, salientou que os apelidos son a crónica dunha estirpe, marcas de identidade na que se recoñecemos a propia linaxe, a memoria da familia ou dun clan. Detrás deles latexa a memoria do que somos. Estudar esa memoria significa coñecérmonos un pouco máis a nós mesmos, non tanto dende unha perspectiva particular ou individual, senón dende unha perspectiva comunitaria e compartida. Bueno, morre o famoso escultor César Lombera. Sí, a localidade pontevedresa de Catoira despide ao escultor César Lombera, autor das estatuas das Dúas Marías e de Valle Inclán na Alameda de Santiago, entre outras, e que faleceu o domingo aos 72 anos de idade. Ademais, Lombera, que se desplazou a Galicia con 10 anos, é creador de outras esculturas significativas por toda a comunidade, como o Carrabouxo en Ourense, o Monumento a Valle Inclán e o Faladoiro de Pontevedra ou o mesmo Monumento a Alfredo Brañas en Carballo. Tamén foi o autor doutras obras destacadas en Vilagarcía de Arousa, o Adeus, Cola de Peixe, Fonte Ameixeira. En redes sociais, o consistorio local tamén suliñou que forma parte da súa obra a intervención artística no chan da popular rúa da Baldosa. O Concello de Santiago lamentou profundamente a morte do escultor que deixou pegada na capital galega e mandou un forte abrazo á súa familia e amizades. Mira ti, unha galega, unha médica galega, entra na Academia Nacional de Medicina de Francia. A investigadora María Blanco Prieto, natural de Pobra de Tribes, é catedrática e profesora na Universidade de Navarra. É a segunda española que ingresa na Academia Nacional de Medicina de Francia, entidade asesora do goberno francés. Durante o seu discurso de ingreso, dixo: Esta distinción representa unha grande honra para min, pero tamén supón unha gran responsabilidade. Forma parte desta prestixiosa academia, polo que me comprometo a estar á altura da confianza depositada. María Blanco centra a súa investigación no desenvolvemento de nanomedicamentos para o tratamento do cancro, en particular o infantil, así como na rexeneración do tecido cardíaco e cerebral. O seu labor nestas áreas foi recoñecida con numerosos premios tanto a nivel nacional como internacional. O 17 Festival Ribeira Sacra contará este ano coa actuación de Julieta Venegas. O Festival da Ribeira Sacra, que se celebrará entre o 18 e o 20 de xullo, contará coa actuación da artista mexicana Julieta Venegas, que é a primeira confirmación internacional do evento. Segundo informou a organización da cita nun comunicado, o festival toma como escenario diferentes localizacións da Ribeira Sacra, sendo a principal a Degas Regina Viarum. Pois é hora de escoitar unha foliada. Temos outra nova que nos acaba de chegar a través do WhatsApp, que ven de Xan Leira, que nos di que o vindeiro 7 de febreiro terá lugar a inauguración da exposición 807/36 Memorias Gravadas, de Xan Leira. Será esta exposición no Museo do Gravado en Ribeira, a Coruña. Trátase dunha mostra que ten que ver coa memoria, que, como di o mesmo Xan Leira, a memoria convértese en fío condutor que une o pasado co presente. O título, este título tan raro parece aparentemente, ¿no? 807/36, corresponde ao número de causa por rebelión instruída contra os avós maternos de Xan. Traballadora da conserva ela, carpinteiro el, unha representación dunha etapa histórica e as súas traxedias, que non é só un relato particular, familiar, senón que está baseado nun amplo traballo de documentación. Que bueno, que boa Sería boa cousa tela por aquí tamén. Claro que sí. Ahora sí, vamos a foliada. Sí. Pois veña, foliada. O camiño é costa arriba, o atallo é costa abaixo. Vamos locos a modiño do que
con malas cereixas, que vai o meu amor florarete, me quedan las queixas, que me quedan las queixas, ay, ay, sempre mandas preguntar con preguntando, Santa María, Santa María, Santa María, y no es Santa de la liña da cintura, unha valla no centeo, a corrente miña rula rose todo meu deseo, rose todo meu deseo, ai, galego, sempre mandas preguntando, preguntando, Santa María, Santa María, Santa María, y no de Santa María, Bueno, agora vamos cas novas do patronato, pero antes Sí. de dar a información de que temos un novo embajador, non? Temos unhas novas da colectividade, temos, novo embaixador de España, chámase Javier Salido Ortiz, nado en Madrid, un diplomático de carreira, nado en Madrid, bueno, así que temos novo embaixador. E tamén temos que recordarlles que abriron a semana pasada a convocatoria para as becas de Excelencia de Mocidade Exterior, as BEME, que é para cursar a quen teña unha titulación de grau, cursar un máster en calquera das 3 universidades galegas. O prazo é ata o mes de abril, así que poden buscar información do que teñen que presentar e ir xuntando a documentación, porque aínda hai tempo, pero non hai que dormirse porque o tempo tamén pasa rápido, non? Agora sí, as novas do patronato, Bueno, xa se fixo o Día de Castelao, xa non? se fixo o Día de Contame Castelao. algo. Foi unha película que estivo preciosa, a verdade, moita xente, toda a xente gustoulle moitísimo a película, estivo moi ben, así que foi un acerto realmente pasar este filme o Día de Castelao, o xoves 30. Esa foi a primeira das actividades relacionadas con Castelao, porque dado que este é o ano de Castelao, ao longo do ano iremos nesta oportunidade facendo outras cousas máis relacionadas con Castelao, ademais do que foi o día 30. E o que temos por diante? Pois o que temos por diante agora, en este mes de febreiro, é Rosalía. É o día de Rosalía. Así que, bueno, o luns 24, aínda que xa sabemos que naceu o 23, pero como cae domingo, o día de Rosalía será o luns 24. Xa iremos falando aquí na audición acerca de o que vai suceder ese día no patronato. O día 24, entón, deste mes, o día de Rosalía. Que xa está preparándose. Que vamos a música? Máis música? Imos a música. Máis música. Xan Quintán quer se casare e non ten muller buscada, foille facelo amore a filla da tía Xoana. Boas noites, tía Xoana, onde lle vai a rapaza, vai buscalo más pra noite, xa me parece que tarda. E nesto entrou a rapaza pola porta para dentro. Boas noites, xa Quintán, traiote no pensamento. Pois divídalo de risas, pero digo xo de veras, que xa hai un ganaquiño que estou vendo nas canelas. E logo tes moito frío, así nunca Deus me dera, quizais que queiras quecere, agora na primavera. E logo aquí quen xo dixo, xa foi noso señore, eu quería me casare, veñoche facer o amore.
Xa sabes que son soliño, non teño con quen partir, e eu riquezas non as teño, pero habemos de vivir. Teño sempre oveliñas, todas pesan tan preñadas, e unha galiña que pone os oviños prescorradas. Teño unha cabra moi boa, que troco 4 cabirtos, en tanto que 2 che maman, os outros andan a brincos. Vendinos por 4 pesos, teño os caldados pra boda, se me queres tipo axiña, non me estés tomando a coña. Eu casarme me casaba, pero tamén che contare, quero facer unha saia, que teño ala por fiare. Teño os zapatos rompidos e o galón todo furado, se me queres tipo axiña, casaremos de contado. Fixeron as municioses polo uso acostumbrado, e lobaron ya so cura, que ya les he de contado. E o cura leñas logo no fervorio da misa, a xente que as ouvía, que logo non dá coa risa. A nena doulle vergonza, e a bella esquita servía, dou unha volta no baile, dixolles que non quería. Xa mi tan quedo se teso con as varas dun canizo, e deu a volta pra casa, tan siquiera Dios te dixo. O cura quedou pasmado, nunca tal cousa pasara, caeu o libro da maue, coa risa que lle daba. O padriño e a madriña, o Gregorio, o sacristane, todos quedaron pasmados, cos vinos de San Quintane. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, vostedes xa saben que dimos a noticia da morte de César Lombera, verdad? Os xornales, especialmente os galegos, informaron dese falecemento. Pero, quen era César Lombera? Por iso, hoxe, queremos traerlo aquí ao noso corruncho a personalidade deste artista galego. Sí, nestes días en que xustamente estamos a falar da obra teatral Las dos en punto, que trata sobre as irmás Coralia e Maruxa Fandiño, chamadas as Marías, queremos lembrar a quen foi o autor da escultura que inmortalizou a estas mulleres na Alameda Compostelá. César Lombera naceu en Baracaldo, no País Vasco, pero afincouse en Galicia establecendo o seu fogar en Catoira, na provincia de Pontevedra. A súa obra máis coñecida é a das Dúas Marías, como estaba dicindo Ana, hoxe todo un símbolo en Compostela. As irmás Coralia e Maruxa Fandiño pertencían a unha familia de anarquistas. O pai era zapateiro na rúa de Algalia de Arriba, a nai era costureira e traballaba xunto ás súas fillas na rúa Espírito Santo, onde vivía a familia. Co golpe militar do 36 foron perseguidos os irmáns Manuel, Antonio e Alfonso. Nos tempos da represión franquista,
Cando Maruxa e Coralia quedaron xa soas, as irmás sofriron a vexación e a humillación constante durante décadas por parte da falanxe e das autoridades. Moitos veciños deixaron de levarlle traballo de costura para que non os relacionaran cunha familia anarquista e as irmáns caeron na pobreza absoluta. Outros veciños, en cambio, sentían compaixón e mercaban comida para elas na tenda O Carro da Praza do Toural e deixábanas alí para que se as deran dicindo que era comida que sobraba. A represión foi feroz, pero as dúas mulleres enfrontaron a situación sen esconderse, amosándose dun xeito extravagante e pouco convencional, paseando cada día as dúas en punto por Santiago. Así o fixeron, día tras día, durante as décadas do 50, os 60 e os 70, vestidas de cores rechamantes. Hai quen di que estaban locas, que quedaron trastornadas por mor da represión das que foron vítimas durante anos. Outros din que foi o seu xenio, o seu xeito de amosar rebeldía frente á opresión. Maruxa morreu en 1980 e Coralia en 1983. César Lombera quiso deixar o seu recordo para a posteridade na famosa escultura das Marías inaugurada na Alameda en 1994 e que hoxe é un ícono da cidade. Lombera é autor doutras obras destacadas en Galicia. Son obras súas a escultura de Valle Inclán na mesma Alameda, outra de Valle Inclán na Praza de Méndez Núñez de Pontevedra, a escultura de homenaxe ás tertulias literarias do Café Moderno, en Pontevedra, a do Marqués de Sargadelos en Ribadeo e a escultura chamada O Adeus en Vilagarcía de Arousa, que é unha homenaxe á emigración. Como habitante de Catoira, donde se celebra a famosa festividade da Romaría Vikinga, Lombera estivo á fronte da construción da nave vikinga que se usa en dita romaría de interés turístico internacional e que levan adiante en Catoira no mes de agosto cada ano. A importante obra de César Lombera é testemuña da súa preocupación por vincular a arte coa identidade dun pobo, e así permanecerá na memoria dos galegos.
Amigos, como lle dicíamos ao principio, hoxe é o día da Candeloria, a Virxen da Candelaria, o día que casan os paxeriños. Non estamos invitados á boda, pero vamos ler un poemiña do poeta pontevedrés Amado Carballo, nun libriño Poeta, Santa Tradición e a Memoria, a Modernidade, claro. Vamos a escoitar este poemiña. Na Catedral do Abrente hoxe cásanse os paxaros. Con nubes de neve e ouro está o ceo galanado. Ficou o día ancorado na ría donda do ceo. Os roibéns soben no lonxe como rosarios de incenso. O xantar do casamento roibo na palma da man das eiras madrugadoras xa está arranxado no val. Vai tocando polo campo a súa zanfona ao rego e canta o vento nas farpas sonorosas dos piñeiros. O campo, as montanas ruzas, envolve en capa pluvial. Co isopo do sol mollado, dalles a beizón nupcial. Do casebre no gallán, soben os vivas dos galos, e na festa desta noite, estrena un luar o campo. Bueno, feliz día entonces da Candelaria ou da Candeloria, como queiran. Amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañán, como todos os días, desde hai 75 anos, casi nada, Hasta Casi domingo nada. que ven. Hasta domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.